Estou lendo o título deste libro. e polo título que xa me vas decir ti e tamén quen é autora e tal, penso que é unha novela, pode ser unha novela de amor. Eh, non. Ah eu diría casi que ten calquer cosa. Que menos amor. Claro, é que titular titulase eh Os bicos feridos, entón tamén pode ser de amor e que, que os bicos, non, non os non van bico... por aí, non É no, seguro que por aí é máis que interesante. Non vou. Home, é moi interesante e e trata temas, eu diría que bastante interesantes, actuais. Ana Figueiredo. Ah, empezamos pola autora. Empezamos pola autora. Ana Figueiredo é autora. Bueno, Ana Figueira, pode escribir algunha novela de amor, non? Aí non sei, sería cuestión de preguntar, de. Non a vexo moito como no romántica, non sei eu. Eu non sei por que creo que que a veces sorprenden nos os no, autores. No, pode ser. Eh Ana Figueiredo, neste caso, caso, eh Os bicos feridos foi a novela que levou o premio Viaductos de novela 2018. Eh o premio Viaductos parte desde o ano 2000 o Concello de Redondela organizaba un certame de relatos curtos no que só podían participar xente entre 18 e 35 anos. Entón, despois de 17 edicións, eh no 18 decidiron na, na última edición decidiron eh dar un paso máis, ampliálo. A a, a a todas, todas as, as que quixeran participar e pasar de relato curto á novela. Uh -huh. Entón, a primeira edición foi precisamente esta a a que gañou Ana Figueiredo, con estes bicos feridos. E, bueno, Ana Figueiredo é unha rapaza de Ourense, eh, docente, pero n, traballa aquí en Santiago, e o o primeiro tema que trata na obra é a emigración, porque é unha rapaza de aquí de Compostela que fixe unha carreira de ciencias e a que sempre lle dixeron que si se, se esforzaba que todo se podía conseguir. Mm. Pero ela non está tan de acordo porque ten que emigrar a Londres. Aquí non ten traballo, entón emigra a Londres e ali atopa traballo como au pair. Entón, a partir dai, pois, trata temas pois, como as... as digamos, non sei como chamalos, si o e sea, as, aventuras? as, as, as novas, as... non, as novas tecnoloxías, as relacións, ah, as... Eh, ela, por exemplo, a, a o contacto que ten coa súa vida anterior é eh, a través pois pues, de WhatsApp, de do de de, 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 Facebook, de redes sociais, de redes sociais, redes sociais uh -huh. que uh -huh. era o que non ves aí a palabra. Comunícase, no comunícase ca claro. ca, entón, fala, ca fala por pues iso, de redes sociais, fala da soidade, de sentirse nun país estrano, nunha cidade moi grande. É eh, facendo unha pues, cosa que non te gusta Efectivamente, algo para o que ela realmente Ela ten que limpar unha casa e un laboratorio Cando realmente o que ela debería estar facendo Según a súa formación Sería traballar nese laboratorio, nese laboratorio, ¿no? laboratorio. Non impalo. Entón pois fala tamén das relacións coa familia e incluso trata pois o, o tema da morte. Pois pues bastante actual, eh. Ten... Eh, reflexa como como viven moitos dos dos mozos de de agora que son bri, o que decimos brillantes teñen estela, sí, moi ben preparados, ben preparados, pero, pero teñen que teñen algo. que marchar. Bueno, pero o final non Finalmente digo, non vas contar, no. pero Pero debemos léela, non no vamos quedar mal pensando, non vamos quedar mal, é o que me refiro. E eu sí. creo que nos pode dar moitas cousas que pensar pois entón vamos a, a bueno, xa o recomendas ti, eu aposto por por este libro, Os bicos feridos, de Ana Figueiredo, e ademais tamén en, eh aínda que coñecida para que a coñeza sí. todo o mundo. E a ver se si se anima a escribir unha unha novela de amor. Pero para pero nesta primeiro vamos ler esta e despois xa veremos. Non a perdan.